Batea escabechada do restaurante Evoca e a gula do Xabaril de Casacés como gañadoras do xurado e Filloa de Mar de Casacés e unha vez máis a gula do Xabaril como as máis votadas polo público foron as propostas vencedoras da segunda edición do Tapea Pollo, na que se degustaron máis de 5.000 tapas. Que Tapea Pollo 2025 supuxese un verdadeiro salto cara adiante en calidade, en implicación, en impacto, non? Contou co dobre de participantes durante moitos máis días, con máis colaboradores, con máis premios e, dende logo, con máis persoas, veciños e visitantes que descubriron ou redescubriron o talento, a tradición e a innovación dunha hostalaría, a nosa, a vosa, que brilla con luz propia. Os premios entregáronse no marco da segunda gala da Hostalería de Poio, unha auténtica festa para honrar o sector turístico e gastronómico da localidade. Tamén para reivindicar o seu papel como un dos grandes referentes culinarios das Rías Baixas. Pois tiñan esas frases onde decían, pois, despois de estar aberto, hubo xente que nunca entrara en 30 anos e entrou gracias ao Tapea Pollo. Hubo xente e clientes que se moveron por todo o Concello e coñeceron distintos establecementos hosteleiros e iso é un pouco o que busca Tapea Pollo, dinamizar o noso Concello, que o noso Concello estea vivo durante todo o ano. Por sorte, nos mes de xullo e no mes de agosto, pois son moitos os clientes que recibimos, pero o noso traballo é encher os negocios, sobre todo nos meses de temporada baixa ou nos meses que non son tan importantes. Durante a cita tamén se sortearon máis de 40 premios entre as persoas que degustaron e valoraron as distintas tapas. Foron máis de 7.500 euros en galardóns a clientes e restauradores, aportados por empresas e colectivos do municipio. Porque creemos que vai empezar o verán con moita forza, creemos que o Tapea Pollo puxo apoio durante 3 semanas no mapa de Galicia, nun mapa internacional. Me sorprendía cando, en este caso, facilitaban os datos e controlábamos polos códigos a cantidad de xente de outros países que participaba neste Tapea Pollo. Volver a poñer en valor o que é, en este caso, esa ruta do Padre Sarmiento que nos trae a centos e centos de peregrinos ao noso Concello. Nesta edición do Tapea Pollo, o xurado de expertos estivo formado polos chefs con estrela Michelin, Xosé Cagnas do restaurante Pepe Vieira e Pepe Solla de restaurante Casa Solla, a empresaria e consultora gastronómica Marga Pazos e o influencer culinario e de viaxes Alberto Rivas.